deixa a miña minta acabar o burro, e di baixo para as mar, non vai a ter que me poda caer. O papá de novo sorriu, mirando para o fillo, e dixo, como que eiras, fillo? Axudou-me así a subir, acomodou o fillo que non estaba apurado, no burro. E ele termou do burro para que non caera, e así seguiron camiño da feira. Un pouco máis adiante toparon un velliño, que estaba así apoiado nun peñero na beira do camiño. Tiña unha callada así, na napa. Estaba así, sabes como están os velliños, así sentados. Vendo pasar a vida. E cando viu que chegaba o papá e o fillo ata él, dixo este comentario. Ai, que mal está o mundo, non sei onde iremos parar. Mírame para aí. O pai velliño cansando pro camiño. E o fillo noviño espancurrado no burriño. Non sei onde iremos parar, o mundo está chitolo, Ai, isto non ten remedio. O papá, que claro, non podía pretender que iban a feira, e xa non lle dixo nada ao velliño, pero o fillo que era pequeniño, púxose colorado, e dixolle, papá, eu xa estou ben, por que non imos os dous? Ao lado do burro, así chega máis fresco a feira e ten mellor venta. O papá de novo sorriu mirando pro fillo e dixo, como que eiras, fillo? Axudou-me a besar, e xa logo estaban chegando ao pueblo onde se celebraba a feira, cando unhas nenos, unhas rapaces que estaban xogando na beira do camiño, deixaron de xogar para correr aos renos deles, e medio cantando, medio rindo, comenzaron a decir, mirade, que burros son! Son máis burros que o burro que levan. En lugar de acabar o burro, van de cantar por o camiño. Mirade, que burros, máis burros que o burro que levan, que burros, que son, pois burros, que burros, que burros, máis burros que o burro que levan, que burros, que levan. E outra vez o fillo puxose colorado, e dixo, papá, temos que voltar a seguir a casa. Es que sin pechar a porta das pitas e han saír todas do corral. Esta vez o papá non saliu, mirou moi serio ao fillo e dixolle, fillo, tens que saber algo moi importante. Nesta vida, fagas o que fagas e digas o que digas, sempre ha de haber alguén que lle vai parecer mal. Por iso, sempre tens que facer o que debes, digan o que digan. É un pouco difícil de entender, verdade? Sí, pero ven a ser como o de contar contos. Hai moitos xeitos de contar contos, non? Sí, o máis importante que era? A imaginación, claro, pois, iso é o importante de contarlos con imaginación, porque se un deixa de contar contos, os contos desaparecen. Un mundo sin contos é un mundo moi aburrido como pouco, como pouco. Así que, con esta reflexión, vou me despedir, que xa sei que ides, pero que vayades a buscar os contos tamén na biblioteca, porque cando un lee, está despertando a imaginación. E imagínase o conto que vai lendo, cada personaxe, a situación, de repente dice, anda, pois eu non o vi na montaña, eu vi que estaba na beira do mar, ou eu vi xogando